elíptica. En primeiro lugar, cando nos subimos na elíptica, temos que manter unha posición erguida e perfectamente aliñada. Cando corremos na elíptica, debemos apoiar toda a planta dos pés. Levantar o talón en cada paso non é a recomendación básica. Coas mans temos dous tipos de apoios. O primeiro permite que teñamos relaxados os brazos e non faremos esforzo con eles. No segundo, collemos as dúas pancas e exercemos forza ao mesmo tempo que o facemos cos pés. Con este tipo de agarre, o consumo de enerxía no exercicio é moito máis elevado. Tamén podemos correr na elíptica sen ningún tipo de agarre. Este tipo de técnica de carreira desafía o noso equilibrio corporal. Remarcamos a importancia da posición dos pés, que deben estar totalmente apoiados en cada unha das zancadas da elíptica. Deste xeito, o impacto articular sobre o noso organismo é mínimo neste tipo de adestramentos. Algunhas persoas tamén dan a zancada ao revés na elíptica. É a carreira cara a atrás. Esta opción de carreira recoméndase para persoas de nivel avanzado. Nesta técnica de carreira cara a atrás tamén manteremos as plantas dos pés sobre a elíptica. Ao finalizar a sesión de adestramento, faremos unha serie de estiradas da musculatura para normalizar o noso corpo. As estiradas manterémolas 15 segundos e faremos as seguintes. 1. Xemelgos. 2. Cuádriceps. 3. Isquiotibiais. 4. Pectorais. 5. Trapecios. 6. Lumbares. Todas as elípticas teñen un panel de mandos no que podemos elixir diferentes programas de adestramento. O control da intensidade dos exercicios monitorízase coa frecuencia cardíaca. Utiliza o teu corazón para adestrar.